Hoxe antoxouseme cear hamburguesa e vin a Pontevedra a ver se a consigo gratis. É cada vez máis habitual que os restaurantes utilicen as redes sociais para chegar a un público máis amplo. E ollo que as estrategias de marketing son moi variadas, dende regalar produtos aos primeiros en entrar ao local ata facer un desconto àqueles que compartan algo nas súas redes sociais. E hoxe estou en Pontevedra para coñecer o reto que propón unha hamburguesería aos seus clientes. O reto exactamente é pedir a hamburguesa crono, comea, e despois, cando vas a pagar, tes unha oportunidade para xogar. Pode tocarche a hamburguesa, máis a bebida coas patatas. Se sacas un 10.00 gratis. Moitos xa de 9,99 ou 10,01, moitos. Eu dinlle a lo mejor 15 veces, e unha fixen un 10.00. Así de primeiras non parece moi difícil, eu vou no intentar. Trátase de premer o botón no momento exacto no que marque 10 segundos, nin unha décima máis, nin unha menos, en un só intento. O que o consiga pode marchar sen pagar a hamburguesa. Pois nada, un só intento e eu falleino, así que marcho de Pontevedra con fame.